Los éxitos que más suenan. Y lo mejor, te tenemos a ti. Ahí estamos. Seguimos adiante en esta programación, este turno de programación local, en directo. O dicen hai un pouco, pero agora que estamos en directo en Facebook Live, rapidamente, hoxe temos Caso a Juicio, con Mara e Andrea Fachado, un dos espazos que máis se escoitan en directo, pero tamén no post, na Radio a Carta, en YouTube, en Facebook. Graciñas polo seguimento. Hoxe falaremos cun dos socios da nova xerencia da Sala Capitol, con Fran Reixa, seguirá sendo Fran Reixa, tamén para que nos diga pois como vai a vida, que é moi frutífera, na Sala Capitol, sempre o foi, pero para coñecer pois este presente que ten a Sala Capitol en Santiago de Compostela, e xa imos comenzar con un convidado que o vexo cada partido do Monbús Obradoiro na Caldeira. Ele Toño Fernández, é o vocal da xunta directiva dunha das peñas máis activas que temos na Caldeira en apoio ao Monbús Obradoiro, Obrallás. Toño, benvido, bos días. Hola, bos días, Álvaro. Como andamos? Andamos ben. Como vai ese obra? A ver, vamos a empezar. Vai como os enfermos recuperándose activamente. Bueno, por que convidamos a Toño? Bueno, pues para falar un pouco desa afición que ten o Monbús Obradoiro, unha afición moi viva, case sempre os partidos de Liga, estou a falar, case sempre máis de 4.000 persoas enchen a Caldeira, máis menos, e bueno, pois nun recuncho importante desa Caldeira está a Peña Obrallás. Contame un poquinho como xurde esta afición polo baloncesto, polo Monbús, como nace Obrallás. Antes de meternos nunha iniciativa que despois lles imos falar. Bueno, hola, bos días a todos e todas. Eu son destes compostranistas de adopción que caseime aquí na cidade, gustábamos deportes, e pola familia, que teño familia compostelana de pro, sí. Aí sí que había ese recordo, afición vintaxe ao Obradoiro. Cando o Obradoiro volveu a CB no 2009, houve un boom na cidade, eu vim arrastrado ese boom, e fixémonos socios toda a familia, meus sogros, que xa non están en paz descansen, e desde o 2009 o fin de semana do Obradoiro é o fin de semana da familia Fernández. Dende 2009. Desde 2009. Estamos en 2025 casi. As miñas fillas medraron en Sar, meus sogros viviron en Sar, e vivimos e desvivimos todas as alegrías e as penas do Obradoiro. Vos momentos, como todo. Como todo. Nos equipos pobres, os vos momentos, que son poucos, vivense moi forte. E os malos momentos estamos acostumados. Bueno, o sea, cunha afección que ven, pois eso, por familia, onde se implican pois todas as xeracións, tamén as máis novas. Isto de Obrallás, porque o nome tamén ten o seu. Ten o seu porque, bueno, o Obradoiro naceu cunha gran forza social que segue, pero houve como un baleiro de peñas dos primeiros anos, que había como 5 ou 6 peñas. Andando o tempo, foise desleixando o tema das peñas, da organización, e solamente os compañeros de Zona Norte foron os que manteron aí o tirón. E fai uns 3 anos, 4, había un grupiño de xente que viaxábamos normalmente co Obradoiro, co famoso bus que se pon. E un día era casualidade que íbamos a Fuenlabrada, e por un amigo que tiñamos nos dixo, mira, chamaron a afición, digamos, a peña mayoritaria de Fuenlabrada, chamanllos Fuenlablues, pero Fuenlablues. E dixeron, mira, chamaronnos os Fuenlablues para quedar a tomar unhas cañas, porque no baloncesto a verdade é que hai moi bo rollo entre as aficións, non hai sempre as aficións só en quedar para comentar de baloncesto, hai un sentimento moi sano de deporte, e aunque se cadra hai algo de filias e fobias entre unha peña, en xeral hai moi bo rollo, a xente cando viaxa moi tranquila, acollente moi ben as cidades. Bueno, fomos a Fuenlabrada e os Fuenlablues nos chamaron para quedar, e dixemos, bueno, pues vamos a quedar con eles, pero dixeron, coño, eles son o Fuenlablues, nós que somos los del autobús, nos tal, e nos pensamos que era Fuenlablues polo blues, e era Fuenlablues porque son los azules. Vale. E nos daquela dixemos, bueno, pues se eles son los Fuenlablues, non somos los Obrallás. E sacamos el Obrallás, depois de nos conta que meteremos a pata, pero gustounos a idea, e de aí naceu a idea de, xa que somos os Obrallás,
aquí de mentira, en este café, Sí. pois vamos a montar unha peña. E daquela empezamos a falar xente do bus, con outros xente que había estado en outras peñas, aficionados, moi aficionados do Obradoiro, que eu estaba aí, fomos medrando desde fai 4 anos, medrando pouco a pouco, hasta os 102 abonados que somos agora. Máis dun cento, que son moi ben. Mira, pois curioso nome, musical deportivo. Sí. E de tirar para adiante, que isto soe ocurrir moito co mundo dos artistas, sobre todo no veis, que chegan a un sitio e teñen que actuar e non teñen nome artístico, o primeiro que sae na mente e ao final xa marca registrada. Pois naceu dun erro e quedou aí. Quedou aí. Bueno, Obrallás, Zona Norte, que tamén os nomeabas, son as dúas peñas de máis tirón agora, non? Sodes. Sí, agora mesmo creo que somos as dúas peñas con actividade. Hai algunha peña máis, o coñecemos entre outras, pero non teñen actividade, digamos... E moita afición solta, digamos. Sí, moita afición solta. Que enche medio enche a caldeira bueno, pois unha peña moi activa, como digo, está por aquí Toño, porque vin en redes sociais, que me etiquetaron tamén, por suposto, e compartín con moito gusto, que é unha iniciativa que se chama Cañas Con. Isto, que é isto? Pois dentro, ao principio, a peña era unha peña, sobre todo nos intitulábamos como Peña Viaxeira. Para nós non pensamos que vamos ser unha peña de animación, que agora estamos sendo, que agrada a animación tamén. E igual medramos moito. E unha das actividades que fixemos, aparte de facer camisetas, apoiar o clube nas idas e nas vidas, pois se nos ocorreu dicir, bueno, collendo aquela idea do antigo Cañadoiro, que era unha reunión de aficionados con xogadores, dixemos, bueno, pois, se cadra os xogadores son os grandes descoñecidos, se cadra na vida social de Compostela, vemos como xogadores, pero non sabemos nada como persoa. Entonces, por que non facemos unha xuntanza, digamos, informal, unha vez ao mes, máis ou menos, e chamamos a 2, 3 xogadores, e facemos unhas cañas con ele, falamos da súa vida, onde naceron, se teñen fillos, se teñen non. Temos moito aficionado xovenciño que lle fai preguntas de, bueno, e a que cole van os teus nenos? Se son vos estudiantes ou malos? Pois dese tipo de... Máis alá do baloncesto, que tamén hai moitas preguntas. Coñecer a figura deportiva, correcto, non? E o nome da persoa, a figura humana de porque xogou a baloncesto, os pais o apoiaron cando era pequeno. Esta faceta case humana que queda moi ben, é moi amigable. De feito, cambiamos agora mesmo de sede porque se nos quedaba un pelín pequena, van a ser as de esta semana, van a ser no restaurante Afiador, ali entre Fontiñas e San Lázaro, ás 8 da tarde. Este venres? Este mércores. Este mércores ás 8. Claro, é hoxe, 27, claro. En principio, as cañas están, en principio, están pechadas para membros da peña porque non podemos acollar 300 persoas. Claro. Pero calquer persoa que este interesada en acudir nos manda ao Twitter da peña, que é @brallás, ou en Facebook, e por suposto, non se hai acudir, claro, non se hai sitio, desde logo estamos sempre abertos a que veña xente de fora. Hoxe ás 8 no Afiador. Hoxe ás 8 no Afiador. Vale, me decías que a intención é que sexa mensual. Se facemos normalmente mensual, tamén vamos un pouco co ritmos do equipo. Bueno, agradecer, este mes de decembro venlle potente o ritmo. Agradecer aquí tamén a colaboración do clube, agradecer a Pablo de prensa que sempre se presta a contactar cos xogadores. Hoxe en concreto temos invitado a Alejandro Galán, a Stephens, a Jake Stephens, e ao gran capitán Álvaro Muñoz, que nos vai a contar como vai esa rodilla. Bueno, outro día coincidía con Álvaro Muñoz na campaña de doazón, e xa parece que empeza a coller un pouco xa de folgos de entrar aí en dinámica, vamos a facer unha proba física no Afiador. Vale, Álvaro Muñoz, que ganas de que volva tamén a cancha, Esta segunda que facemos este ano, fixemos unha primeira co equipo técnico, e bueno, vamos, se non pode ser cada mes, máis ou menos por aí. Perfecto. Oye, claro, falas un pouco da xente que lle apeteza participar, algún curioso, membros da peña, evidentemente sí, e depois tamén é unha canteira importante que vimos outro día no partido de Copa, onde moitos dos titulares pois veñen desa parte de atrás do Obradoiro, que se me entenda isto de parte de atrás, e que veñen con moita forza. Como están esa parte de abaixo de aqueles que soñan con estar no primeiro equipo do Obradoiro? Porque outro día tamén foi a presentación e demais.
Sí, pois se te refires aos rapaces que están no primeiro equipo, pois a verdade os vemos con gran alegría que, de feito, outro día en Zamora rapaces, rapaces, pero que son participaron Sí. minutos, son rapaces de 19, 20 anos. Sí, por eso. E vémonos que están evolucionando moi ben, nos dá moita alegría que rapaces da canteira, rapaces de Compostela, salven esa gran barreira que hai entre EVA e Liga Profesional, e outro día fixeron moi ben. Anuetu, Grela, Pablo Arguindei, pero non me olvido de Juan Boca, que están aí, e outros rapaces que poden soñar con ter minutos en Liga Profesional e dedicarse a isto. E nos dá unha alegría para nós que a canteira vaya para arriba. Bueno, non comenzou con moi bo pé, co pé dereito o obra nesta liga, pero agora ven 4 ou 5 victorias seguidas, decembro que ven con 6-7 partidos, en fin, como agora, ao principio pasaches de puntillas, pero non nos escoita ninguén, Toño. Un análise un pouco certera dos primeiros partidos, dos primeiros encontros, de como tamén mudou o equipo, polo menos en resultados, non sei se tamén en táctica. Home, estamos adaptándonos ao inferno. Nos vimos de la creme, de restaurante 4 estrelas, e hai que comer o menú do día. E hai que adaptarse. É unha liga moi fastidiada, os equipos xogan ao 120%, Que hai equipazos, cambian as arbitraxes moitísimo, e hai que adaptarse. Tuvemos aí un bache, espero que tocáramos fondo co partido de Cartagena, e vamos a pouco mellorando. Creo que podemos xogar aínda moito mellor. Hai xogadores que aínda poden dar un plus máis, e deben dalo. E vamos mellorando, se cadra, hai que ser realista, se cadra o primeiro posto, non digo unha quimera, porque estamos ainda empezando, pero o posto é moi difícil, porque hai moitos transatlánticos aí, pero bueno, se chegamos a un playoff co equipo a tope, se cadra cun par de reforzos que non fan falta. Agora falamos... Sabíamos reforzos e vimos que as lesións son obligatorios, o tema é chegar ao playoff potente. Se pode ser primeiro, genial. Pero bueno, é complicado. Vale, lesións aí importantes, sí, ten que ir ao mercado, ten que é o que faría máis falta aos ollos da afición? Home, creo que todo o mundo ve que facía falta un 4-5, un tipo que se impoña aí na zona, un tipo que pelese ben os rebotes, que sea capaz de parar os pivos contrarios que nos fan moito daño. E agora vese que fai falta un 1 tamén. Un 1 e un 4-5, á espera do que aporte Álvaro no 3, importante. Se cadra é verdade que non vamos cunha ultra prisa, porque mentre os resultados vayan acompañando e dependendo de como vaya este mes. Decembro é importante, non? Decembro é importante. A ver se co plantel que temos somos capaces de plantarlle cara e ganar bastantes partidos. Me refiro aos partidos de Fuenlabrada, de Betis, pois son cruciais. Incluso de Castellón, bueno. Hai importante travesía que ten o equipo. A vindeira xornada chegará este 1 de decembro xa, 6 da tarde na Caldeira contra o Cantabria, a Lega Cantabria. A Lega Cantabria. Que vaticinio podes facer deste encontro? En principio é un partido gañable, bueno, tamén era o de Morón e pasamos las canutas, pero eu creo que estamos xa noutra fase de equipo xa máis consultado. Debería ser un partido no que se notara a diferencia. Cantabria é un equipo normal da Liga, non empezou moi ben, pero bueno, pelexou, por exemplo, en casa de Ourense, pelexou bastante ben, pero é un equipo que debíamos gañar con certa contundencia. Vamos a ser serios, hai diferencia de plantéis e hai que ir, non hai que ganar de 40, pero debíamos ser un partido que puxéramos noso ritmo, colléramos certa ventaxa e mantuéramos. Vale. Por certo, agora xa que estamos falando do obra e do partido deste vindeiro día 1 de decembro, que domingo, 6 da tarde, na Caldeira. Sigan Radio Líder Santiago, porque emitimos todos os partidos en casa en directo na FM en radiolidersantiago.com. Nos consta que en Cantabria vai haber moita xente escoitando radiolidersantiago.com, cosa que nos agrada. Non sei se notarán algo de
de fusividade para o Obra, pero bueno, somos radio local co equipo local, pero tamén imos sortear un par de entradas. Se a xente nos siga nas redes sociais, vale? Porque imos regalar un par de entradas para os nosos ointes que lles apeteza vibrar este vindeiro domingo co Obra. Decías que hai moi bo rollo entre as afeccións non só do Obra en si mesmo, senón tamén coas aficións, que isto dista moitísimo do que vemos con outros deportes, onde a rivalidade entre extremos é a veces caótica e denunciable, pero neste caso o baloncesto ten ese respeto a todas luces e que as afeccións antes dun partido de comunidades tan lonxanas onde todo o mundo quere ganar se xunten antes para falar de deporte, falar de baloncesto, me parece que isto hai que de novo poñelo encima desta entrevista como algo positivísimo, como un dos valores que ten o deporte, non? Sí, que me gustou moito que dixeras. Sí, realmente é impresionante que vayas a Málaga, vayas a Burgos, vayas a Valencia e te atopes con camisetas foráneas e te pares e os saludes e xa tomamos unha caña e fales de como vai o teu equipo, que vai o seu. Todo o mundo sempre di que vai a perder contra ti e nos timos un pique bonito. Sí, pique bonito. É moi bonito. Que viches a imaxe do cativo que quería entrar a un recinto de estadio de fútbol cunha camiseta e que lla mandaron quitar, é que iso me parece lamentable, me parece vomitivo, se me permite esa expresión. De feito, en baloncesto... En fútbol, Sí, bueno, o fútbol... Os que somos basqueteros, o fútbol témolo un pouco como la jaula dos grilos. Nos, ainda que é verdade que cando vamos fora sempre é unha zona para a afición rival, moitos de nós compramos entradas noutras zonas, nos entremezclamos as aficións e nunca pasou nada. Bueno, pode ser que a veces en Lugo pasara algo, pero bueno, non é o normal. De aquí un saúdo a todos os breoganistas. Bueno, Cañas con. Hoxe ás 8 da tarde na restaurante O Afiador, lugar emblemático, contame, Álvaro Muñoz, Stephens e Galán. Alejandro Galán. Aí estarán, pois, conversando, charlando do deportivo e do persoal, hasta onde queiran chegar, para que a afección coñeza esas estrelas, porque non deixan de estrelas do deporte, do noso equipo Monbus Obradoiro, que con cercanía e con ese seguimento que se fai a diario, un pode perder a perspectiva, pero son estrelas do deporte, estrelas que algúns, poucos, nacidos en Compostela, pero que veñen a loitar todos polo sentimento do Monbus Obradoiro, cun equipo que, bueno, pois que batalla nunha liga inferior á ACB, que o Gallá, pola parte que me toca, nese contacto que teño agora mesmo, e que tamén dou as gracias ao equipo por confiar en min para ser esa voz que intenta animar a caldeira nos partidos en casa como speaker, pois o Gallá que tanto afección como un servidor que tamén agora xa me entrou a vena do Monbus Obradoiro, podamos chegar de novo a estar onde estivemos. Bueno, xogar o playoff, que teña que pasar o que teña que pasar. Témonos que obsesionar con chegar xa a ACB, Toño? Isto é bo para a propia afección? Non, obsesionarse non. Incluso tampouco hai que desbotar ser primeiros, pero hai que ir con certo raciocinio. Me refiro que temos unha dos mellores presupostos, temos unha das mellores plantillas, entón temos que optar a ascender. Que é obligatorio 100%? 100% no deporte, pois sí, non hai nada. Entonces, que tenemos que votar polo que sea, no playoff nos vai mal e non ascendemos. Coño, que lle pasou a Burgos, que leva aí 6 anos intentando. Entonces, bueno, hai que ser... Foise vos a decepción xa? Sí, home, foi unha pena moi grande, porque estábamos moi acostumbrados a estar na élite, e foi tamén cruel, porque foi... Non hai nada injusto no deporte, pero foi casi, bueno, no último momento, ganando os últimos partidos, pero bueno, ao final cada un está onde ten que estar. Pero sí, a pena foise. O importante é o valor. Eu sempre digo, eu cando estaba en ACB xa decía, algún ano descenderemos, porque somos dos equipos máis frouxos en presuposto, e é normal que, non sei, que por simple estadística, imposible que non baixes. Baixou Betis, do seu día baixou Manresa, baixou Bilbao, e o importante é ter unha masa social e unha masa xerencial, unha parte que apoie un equipo. E si a temos, volveremos a ascender. Se non en un ano, serán 2. E xa a derradeira. Un contacto
fluido co club, ca nova directiva e demais, e depois a túa opinión co adestrador, con Gonzalo, que penso que se está desbotando por sacar o partido adiante con todos estos factores que decimos, non? Decepción por un lado, aclimatación a outra liga, non sei que opinión tes. Bueno, aquí primeiro agradecer a relación co clube desde que chegou Héctor Galán, o novo director deportivo. A verdade é que foron todos facilidades para ter boa sintonía, para reunirnos con él, para solicitarlle cousas, de animación, ideas. A verdade, a él e a Pablo de prensa, a Susa da oficina, a relación é moi fluida e moi ben. Outros anos non ten sido tan fluida como outros directores e, é verdade, houve un cambio moi importante. De feito, para a primeira comida que tivemos este ano de Obrallas, invitamos a Héctor Galán e veu ali a tomar unhas cañas con nós e dar unhas palabras. É unha persona moi afable e moi cercana. Despois decías, Álvaro, do tema de Gonzalo. Bueno, a min gustame sempre apoiar os da casa a morte. É verdade que Gonzalo, ao principio, vendeu un tipo de xogo que é verdade que non se viu na cancha. Entón, houve certa decepción, como dicindo, Gonzalo quería xogar unha cousa, pero nos vemos outra. E houve partidos moi malos do Obradoiro e moi trabados. Faltaba o engrase igual. Claro, a idea era esa, pero hai que ir engrasando para chegar a esa idea, non sei, non... Houve xogadores que non rendiron o ritmo esperado. Mismo, por exemplo, Pablo Leimanes, que ahora se lesionou e xogou ben Zamora, pero tuvo uns momentos aí baixóns. Stephens, un rapaciño recién salido dos Estados Unidos que ten que adaptarse á dureza da liga, que aquí pegan duro, e el ven, non sei, dunha liga parece que se chocan a man dentro da zona, e aquí se reparte, entonces hai que adaptarse. E Gonzalo tamén ten que adaptarse, leva moitos anos de segundo entrenador, vai ser o primeiro, e, bueno, digamos, gustame xulgar a xente a final de temporada. Pois queda dito. Toño Fernández, membro vocal desa xunta directiva do Brallás, que xunto con Zona Norte, moitos iareiros, mandamos un saúdo enorme a toda a afección, os convidamos non só a cita do domingo a 6 da tarde, Monbus Obradoiro contra o Cantabria, desexamos a victoria e máis, xa vamos a ser premonitorios e imos acabar esta conversa co Sweet Caroline e tamén, pois hoxe 8 da tarde, hoxe mércores 8 da tarde, restaurante O Afiador, Cañas con 3 membros da plantilla do primeiro equipo do Monbus Obradoiro para conversar, charlar, falar da vida, do deporte, das curiosidades que ali se vayan formulando en torno a unha boa caña. Con prudencia, Con prudencia. Non nos vayamos pasar, E os xogadores teñen permiso para tomar unha caña. Unha caña. Sí. Algúns toman agua, Unha caña de 33 centilitros. De 33. Non é como o meme desa caña que ten medio litro, vale. Que é saludable, que ao final é verdade, trigo e cebada. Que sí, brindar entre a afección. Noraboa por retomar esta idea e polo traballo do Brallás que vides facendo para mimar, arroupar e acompañar, tamén non son a caldeira senón alá por onde xoga o Monbus Obradoiro. Graciñas, Toño, algo máis que engadir? Nada, moitas gracias a ti, Álvaro, por invitarnos ao Brallás aquí a difundir as nosas actividades e nada, espero que cantes moitas canastas este domingo. O gallá tripla, ¿no? Que esté todo continuo tripla cantando aí con emoción. Graciñas, Toño. Nada, vémonos o domingo. Nos vemos o domingo, gracias.